Desde unos campos de cor de limón, así son los ojos do meu corazón. A mi idea en principio era montar un invernadoiro de producción ecológica, pero bueno, ahí botei un año pelexando. Pelexando non, non é pelexar, é presentando o meu proxecto, a viabilidade, pero na zona era algo que estaba moi... era moi novo. Nesta zona era moi novo, non dicían que, como se din, con todos os proxectos innovadores que non tiña futuro, que non había mercado, que, bueno, que non, que había que tirar polo industrial, e a mí o industrial non me convencía, entón tirei xa polo que había, non, que era a granxa. A granxa de porcino, de nais, era unha granxa de producción de leitóns. A miña idea aí tamén era reconvertila ao ecolóxico, pero aí foi onde se me puxeron as trabas máis difíciles en canto a financiación. A explotación en sí empezou cunha granxa de porcos cativa, pequeniña, 20 ou 30 porcas, íbanse criando, facerlle o ciclo pechado que se chama, non? Es decir, tiñas desde que eran pequenos hasta que iban po matadoiro e agora mesmo pois estou reconvertindo ao que son as granxas de nais en producción por integración, non? A min tranme os leitos de empresas máis ou menos grandes con moitas porcas eu acabo llelo o ciclo, cuidos, limpo as instalación, manteñoas e a min págame pois un alquiler, digamos, da nave un pouco o traballo. E con eso pois arriscome pouco, pero bueno, o beneficio é ben menor. Que falta? Falta un pequeno pulo, hai algo aí que leva a que a administración non incentive adecuadamente esta clase de producións. Hai algo que a está frenando. Vense aí algúns raios desde o goberno central da sostenibilidade. Parece que anda aí, pero bueno, falta un pouco máis unha aposta, non? Unha aposta por, non sei, unha visión de futuro. Non é unha visión de futuro, é, vamos, algo máis de medios. Totalmente ecolóxico, non leva absolutamente nada, nin se toca, labras un pouco a terra, sementas e esperas 6 meses. Bueno, collidas e con máquina, eso sí. Eu penso que a través da alimentación se pode ir evolucionando cara a mellor, non? Cando unha alimentación ou uns hábitos de vida pouco saludables pois non van axudar a que esa evolución sea boa, non? Sí, imos evolucionar, pero vai nos custar chegar a máis. Isto está todo dominado polo que se chama o mercado, non? Os mercados internacionales que acaban afectando o mercado local, como é a lonxa de Silleda. Entón, por moi bo produto que teñas, por moi bos porcos ou coellos ou que teñas, van ir a precio de mercado, non? Entón, hai empresas grandes que xa teñen todo iso máis estudiado, as genéticas perfectas, cos seus especialistas en cada fase, é moi difícil competir con iso. Que poida mirar para calquera sitio sin pensar en nada, que me atope a gusto, non? Que poida respirar tranquilo, que a casa na que vivo non chame a atención dentro do entorno, e que bueno, que me dé esta terra, pois, que sea para unha vida máis longa ou máis curta, pero, non sei, sana, tranquila.